raíces desas puces vai o carbón vegetal. E logo o carbón vegetal, que dá unha gran cantidad de calorías, e ademais o máis importante é que non deixa escoria, Vamos a buscar a arcilla que emplearemos para facer o forno, xa que ademais de unión entre as pedras nos sirve de material refractario. Este material refractario aumentará a temperatura do forno. Ao mesmo tempo, podemos ver os distintos estratos sedimentarios que forman este depósito arcilloso. No Val de Lemos e arredores foron abundantes os lugares que dun xeito ou doutro estiveron relacionados co ferro. Un dos máis importantes foron as minas de Freixo, das que se extraeron cantidades importantes de mineral de ferro ata a década dos 50, en que pecharon. De paso que se vai á mina, aprovéitase para estudiar a rica flora do lugar. Preparamos a leña para facer o carbón vexetal. E unha vez que este ardendo, tapámola con area para evitar a presencia de oxíxeno, eliminándose deste xeito as sustancias volátiles e obtendo ao final do proceso un bon carbón vexetal. Preparamos o mineral que vamos a fundir rompendo en cachos pequenos para que a superficie de contacto co lume sexa maior. Lavámolo para sacarlle a terra e outras impurezas. Dispoñémonos a facer o forno. Este forno deixaremoslle un burato para o fuelle que proporcionará o oxíxeno.
Mixturamos o carbón co mineral. E tamén lle tiramos anacos de roca caliza que actuará como desoxidante. Ao final, debido a que o aporte de oxíxeno non era suficiente para obter a temperatura de fusión, só obtivemos cachos de mineral unidos entre sí. Para obter a temperatura de fusión, fomos a unha fragua donde cun ventilador eléctrico se proporcionaba o oxíxeno suficiente para obter a temperatura de fusión do ferro, é dicir, 1400 graus. Para saber en que momento se obtén a dita temperatura, métense na fragua 2 cachos de ferro e no momento que seamos capaces de soldalos, quere dicir que alcanzamos os graus necesarios para fundir o ferro que contén o mineral. Unha muestra que sacamos da fragua, do tortiño que fundimos aí, que se ve cuajado aquí, que é un cachís de ferro agora. Que antes era un mineral e agora se convertiu no que é un cacho de ferro. Non, que se o cantamos e o laminamos, pois é un trozo de ferro como outro cualquera, non? Co obxecto de ver o proceso de fusión dunha forma real, aplicámoslle a un cacho de mineral de ferro o calor dun soplete. Este sobrepasa os 2000 grados, vendo como se vai fundindo o ferro ao tempo que vai caíndo sobre o mineral. Co ferro obtido nas ferrerías no Val de Lemos, construíronse todo tipo de apeiros de labranza que se vendían nas feiras.